Ben, vai agora o vídeo para guitarra acústica de a peza que estivemos mirando a semana pasada. É unha peza moi bonita da Insua, un tema tradicional. E imos ver o que sería a primeira parte. A primeira parte é moi sinxela. Imos facer solamente acordes de Re menor, La no 3 sétima, Sol menor, con novena e Do sostenido. Vale? E iso sería a primeira parte. A outra parte é a baixada que facíamos por todo o máster. Por todo o máster, sí. Aquí. Vale? Entón nos queda así. Vale? Eso sería. Aluméame, luviña, aluméame, luare, aluméame, luviña, que me quero ir deitare. Por ir ao baile da ramallosa, por ir ao baile perdín esta rosa, perdín a rosa da tua rosei. Por ir ao baile quedei sen veras, por ir ao baile da ramallosa, por ir ao baile perdín esta rosa, perdín a rosa da tua roseira, por ir ao baile quedei sen ela. Aí está. Veña, a Bertiña.